E vamos sorrir, e vamos soñar, vamos atrevernos a non calar. E vamos sorrir, e vamos soñar, vamos atrevernos a non calar. A xornada de folga dar unha resposta xa contundente á administración despois de moitas mobilizacións xa feitas, peches, concentracións, recollida de asignaturas, entrega, onde estamos reivindicando melloras laborais, sociais e salariais para un colectivo que está totalmente precarizado. Os tres sectores que están aquí representados. Aí a conselleira Fabiola está no seu búnker, non sae, non atende o que son estas necesidades, nin quere dar solucións ás mesmas. Temos tamén uns servicios mínimos totalmente abusivos que nos impuxeron sin ningún tipo de negociación, en donde só entre un 20 ou un 30% pode secundar a folga. Se miramos neste colectivo máis de 5.000 traballadores e traballadoras que están afectados, está claro que a participación é moi maioritaria e todo o que puido vir está aquí. Incluso nunha interpelación parlamentaria que tivo onte Fabiola, se lle preguntou por esta folga, estas movilizacións, o que veu a decir é que estamos reclamando convenios e que hai que negocialo coas patronais. Si, eso xa o sabemos, pero ten que haber a colaboración da administración, que é que está subvencionando e pagando estes servicios, que hincha o peito onde está a gratuidade nas escolas infantís e despois o que son os centros de menores, que son servicios públicos que están externalizados, privatizados, pero que queren facer a ese low cost. Así sempre será, ese día non chegará. Que salga do búnker, señora Fabiola, que colla e que empece a solucionar os problemas. Pero tamén quero mandar un recado para o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, donde poña o que son as súas conselleiras, pois tamén a facer o seu traballo e atender as reivindicacións, porque son miles de traballadores, e que aquí están os que poden.